Porque estudiamos e non temos opciones de atopar un traballo digno. Porque as nosas condicións laborais cada vez son peores e non temos estabilidade. Porque non sabemos ni tan sequera se podremos xubilarnos. Porque non teremos unha casa de propiedade na nosa vida. Porque estamos fartos de que o noso país participe en guerras nas que solo hai en xogo petróleo e as persoas non son importantes. Porque parece que rescatar os bancos é a única preocupación dos gobernos e non se fai nada pola xente que está pasando realmente mal coa crise. Porque somos unha xuventude sen futuro. Porque outra sociedade e outro mundo é posible. Está nas nosas mans conseguilo. Porque confiamos en ti, en vos. Por todo isto, Festa Mundo Vermello.